O próximo día 17 deste mes, ás 7:30 da tarde, vai ter lugar unha conferencia sobre Luís André, neste ciclo que fai o Consello da Cultura Galega e o Concello de Verín, a Biblioteca Pública de Verín. Eu vou falar precisamente dun aspecto importante da figura de Luís André, que é o tema das comunicacións terrestres, que el estudiou en profundidade e que mesmo deu lugar a unha proposta específica de paso do ferrocarril polo Val de Verín, coñecido como a variante André. Teremos oportunidade, xa falei en algunhas ocasións desta cuestión a través do meu libro O conflito de intereses, pero agora imos darlle unha nova visión relacionada coa filosofía que defendía André en relación coas comunicacións e que puxo de manifesto dunha forma moi avanzada para a súa época no ano 17 do século pasado.